Buscamos a conversa co recanteiro desta comarca da Terra Cha. Abrimos páxina musical, facémolo en tono distendido. Temos aquí xa a David Fanego dispostos a conversar con el, sobre todo para coñecer as previsións de cara a actuación de mañá que abre a terceira fase do programa Recanteiros do Luar. 12 minutos sobre unha do mediodía, buscamos conversa con David Fanego. Hoy por hoy, Cadena Ser. Recordo aquela vez que eu te coñecín. Recordo aquela tarde, pero non recordo nin cando te vi. Pero si te diré que eu me enamoré Esos hermosos ollos, esos beizos vermellos que tanto soñei. Toma esta canción que leva alma, corazón e vida. Esas tres cousiñas nada máis te dou. Como non teño diñeiro, esas tres cousas se ofrezo. Alma, corazón e vida e nada máis. Alma para conquistarte, Corazón para quererte, e vida para vivila xunto a ti, amor, amor. Alma para conquistarte, corazón para quererte, e vida para vivila xunto a ti. Pois poñémonos románticos este xoves aquí en Hoxe por Hoxe en Radio Principal Vilalba. Cadena Ser, estamos escoitando este bolero Alma, Corazón e Vida interpretado pola recanteira da Mariña Patri da Silva e por suposto o recanteiro desta comarca da Terra Cha David Fanego, co que nos dispoñemos tamén a manter unha conversa aquí en Radio Principal Vilalba. Cadena Ser. David, que tal? Moi bons días. Moi boas. Moi romántico aquí con Patri, te vía, Bueno, é un pouco de teatro tamén, O mundo da canción tamén é teatro, non? Sí. non hai esa chispa logo entre vos, verdade? No, a ver, está casada, vamos a ver, non me vou meter cunha casada. Vamos deixar a cousa aí, entón. En fin, pois aí este Alma, Corazón e Vida, dous recanteiros que estades aí deixando todo no programa Luar da Televisión de Galicia, que, por certo, isto non ten nada que ver co Luar, non? Isto foi unha grabación que fixestes vos fora de concurso, verdade? Exactamente, isto foi unha idea de Patri, comentou-mo, gustoulle a canción, a mí tamén me gustou. E adiante, gravámola. Ben, xa tiñas participado máis veces así en duetos deste tipo, non? Home, a ver, quitando o dúo que fixen con miña irmá, bueno, tamén fixen dúos con Pablo Couto, e agora mesmo non recordo así outro dúo de outro tipo, a verdad, non... Pois casi o teu debut, non? No mundo dos duetos musicais. Sí, quitando o dúo, sí, o dúo Estrellas. pois aí está, ese dúo Estrellas tamén efectivamente do que forma parte David Fanego xunto a súa irmá, que tivemos ocasión xa de velo en moitísimas ocasións por aí amenizando tanto sesións vermut como verbenas. Agora nesta temporada un chisquiño máis baixa cousa, en inverno hai menos festas, non? Si, hai menos festas, pero tamén se dan máis cenas baile, danse comidas en restaurantes, cousas así que, bueno, vaise compensando un pouquiño. Moi ben, pois o que sí que temos mañá unha xornada tamén destacada no programa Recanteiros. Toca abrir a terceira fase. David Fanego vai ser un dos encargados de estrenar esa fase terceira xa, verdade? Si, efectivamente, tócame abrir a terceira fase con Irixa, a recanteira de Ourense Norte. E bueno, estamos aí con nervios e tal. Moitos nervios, ben, agora xa a terceira canción, despois desa 3 veces guapa e de 12 cascabeles, xa máis ou menos non hai nervio ningún, non? Pois depende como se mire, vale, que sí que xa temos máis soltura no escenario, esas cousas, pero tamén cada vez, según van pasando as fases, vaise poñendo máis difícil. Entonces, eso tamén provoca certa presión. Por certo, que tal? Con cal te sentiches máis cómodo? Con 3 veces guapa ou esta última vez cos 12 cascabeles de Joselito? Sen dudalo, con 3 veces guapa. Por que? Que pasou entón cos 12 cascabeles? Non quedaches satisfeito de todo? Non quedei... Non é que non quedase satisfeito de todo, é que non quedei nada satisfeito. De feito, tereime unha semana deprimido despois de cantala. Foi un desastre, o sea. Non sería para tanto, aquí nos deixaches unha primicia xusto antes de cantala, así un anaquiño desa canción e estaba realmente ben. O problema desa canción é que é unha canción moi difícil, pero non se nota, porque ao ser unha canción tan lineal, está todo o tempo arriba, non se notan o complicado de executar que pode ser esa canción. Con 3 veces guapa pois era diferente, porque xa tiña algunha baixada, algunha subida, era outra cousa. E mañá creo que Miña Terra Galega, non unha canción así a bote pronto un chisquiño máis fácil de cantar.
Máis fácil, pois non sei se será máis fácil ou non, pero máis lucida desde logo que sí. Porque a canción empeza con graves e despois pouco a pouco vai subindo hasta rematar aí cun agudo final. Bo. Xa tes todo preparado, ensaiado centos de veces, non hai problema ningún, non? Preparadísimo, estamos a xoves xa, se non o teño preparado había que aforcarme. Non sei se algo de coreografía tamén ou como vai ser a posta en escena desta miña terra galega mañá. Pois durante casi toda a canción vou levar pé de micro. Voume centrar máis no que ven xendo na xesticulación da cara, de brazos, e despois xa a partir da máis cerca do final da canción, si que vou soltar xa o pé de micro, xa me vou soltar de todo. Unha mágoa aquí na radio non poder verche os nosos ointes a cara, eu si o poderei facer, porque para finalizar, imagino que dentro dos cantos minutos, cando rematemos esta conversa, nos fará xa un pequeno anticipo do que vai ser mañá miña terra galega, non? Xa case costumbre, tradición. Que, por certo, a compañeira recanteira de Ourense Norte, Irixa, creo que lle toca unha canción de Ana Quiro, animadiña tamén, Pídechas o corpo, non? Efectivamente, toca unha canción aí bastante movida, e que a verdade, a ver, non é tan lucida comparada ca miña, cousa que a min sinceramente pareceme algo injusto para ela, pero sí que a verdade é un tema bastante pegadizo, e tamén a pode compensar un pouquiño. Ben, hai que dicir que, lóxicamente, as cancións para nada, pois as escolledes os recanteiros, nin moito menos, non? Non sei exactamente quen é o que se encarga de escoller os diferentes temas para cada un dos intérpretes. Creo que non o podo dicir. Seino, pero non o podo dicir. Ben, non nos escoita, que? Ben, pois, en fin, nos quedamos con esa duda. A compañeira de Ourense Norte interpretará ese mítico tema de Ana Quiro, Pídechas o corpo, ya que o recanteiro da terra cha David Fanego, Miña terra galega, creo que queda ainda concurso para dar e tomar, non? Ata xuño aproximadamente durará. Ata xullo. Xullo. Ainda quedan entón moitas fases e seguirei a pé de cañón ata chegar a gran final, non? Xa me gustaría aguantar hasta xullo, sería a verdade un honor, pero é moi complicado, hai moito nivel. Porque de momento cantos se eliminaron xa, David? Pois xa eliminaron a 4. A 4, por aquí da provincia de Lugo vai algún fora xa? Da provincia de Lugo creo que non. Non, ben, temos entón... Eliminaron a Galicia Centro, eliminaron a Ourense Sur. Non sei o que os ourenses eliminaron a Gasparizan. Temos entón aquí pola provincia temos moi bons vocalistas e grandes cantantes. De Lugo sí, eliminaron a Miluchi de Lemosterra. Mira, non pasa nada, que caeu a lotería en Monforte, entón xa se compensou. Xa se compensou todo, non? Por certo, non sei se tendo un recanteiro, aínda que fose eliminado xa, se che trouxo algún décimo de lotería dese primeiro premio do sorteo de Reis ou non? Nada, filho. Eu sigo igual de pobre que sempre. Pois polo menos aí no mundo da canción intentar pois ir o máis para arriba posible, non? Sí, intentas. E por certo, a experiencia xa despois de 2 fases, agora empezar a terceira moito mellor, non? Home, a verdade é que pois sí que se nota que xa vou tendo máis soltura no escenario e tal. Síntome tamén, non é como os primeiros días, que ademais tocoume tocar no segundo día de concurso, que mira, o primeiro día xa estaba moi nervioso porque era o primeiro día. E despois suma os nervios de estar comezando o concurso con que che toque cantar xa no segundo día. Agora non, agora xa é diferente. A pesar de que me toca abrir a terceira fase, pois xa nos avisaron con máis antelación, esas cousas. Notase. En esa actuación que vai ser ao redor das 12 da noite aproximadamente, David, sobre que hora cantaredes? Xa me gustaría que fora sobre as 12. Será máis ben a 1:45. 1:45. 1:45. E va a ser ti o primeiro, non? Non, vou ser o segundo. Canta Irixa antes que a ti, entón. Sí, se non me equivoco vai cantar antes Irixa. Ben, pois aí estaremos todos pendentes desa interpretación e despois tamén hai que apoiarte, non? Porque de eso se trata tamén con esas chamadas para votar neste caso polo recanteiro da Terra Cha. Pois sí, eu a todo aquel que lle guste como me sai a actuación, pois animo a que me vote. Non quero que me voten por obligación ou porque sexa de Vilalba. Eso sí que non, eu quero que me voten porque lles guste. Ben, pero algo sempre, a terra sempre tira, non? Si, as cousas como son, a xente tampouco non é demasiado obxectiva ás veces, pero bueno. Oye, que tampouco me vou queixar se me votan, o sea. E que ademais para ser o máis obxectivos posible xa está ali o xurado profesional que tal o levamos, David? Pois co xurado non me queixo.
De feito, con 12 cascabeis, eu penso que hasta me puntuaron un pouquiño de máis. Sí. Así que non podo protestar. Non digas moito, senón non vayan dicir, ai, sí, pois mira, ti, mañá vamos a dar menos. Xa que quedou tan contento. Non era que non nos oían. Quen sabe. En fin, pois aparte tamén do programa Luar en sí, destes recanteiros, tamén hai o concurso paralelo do Clube de Fans que vai tamén para adiante. Non sei a día de hoxe cantos fans ten David Fanego, que se me vai a Marcos Roca no ano pasado. E mira que somos diferentes. Verdade. A xente non me ve, pero... Cantos fans ten David Fanego? Pois agora mesmo na páxina de Facebook non estou seguro se son 402 ou 403, por aí vamos. A verdade que non é problema, para seguir facendo fans, todos aqueles interesados, que é o que deben facer? Pois deben entrar en Facebook e buscar Club de Fans de David Fanego. Tamén a xente que teña Twitter tamén pode entrar en Fans David Fanego. Non sei canto pagas, por certo, a cada un que se faga fan teu. Eu pagolles con todo o meu cariño, con todo o meu amor. Ui, pois xa é unha boa maneira de pago. Por certo, falando de cariño e falando desta terra de Vilalba, sobre todo falando de solidaridade, fora xa do que é o tema do luar, creo que xa de cara ao día 8 de marzo está aí Manos Unidas preparando unha gran gala benéfica, entre moitos outros intérpretes, vai contar contigo, verdade? Efectivamente, aí o 8 de marzo, sábado, vamos ter unha gala benéfica no Auditorio Municipal Carmen Estévez, no que, ademais de estar eu, vamos estar diferentes artistas da comarca chairega. Ainda non podo dicir nomes porque sinceramente non o sei, pero eu penso que pode ser unha gala bastante interesante, sí. De momento non sabemos aínda moito máis quen vai participar desa actividade, desa actuación. Non, por agora non teño moitos datos, creo que fun un dos primeiros cos que contactaron, entonces ainda non sei exactamente quen vai ir. Pois xa teremos tempo a falar tanto contigo como corresponsables de Manos Unidas tamén desa gala benéfica. Nos queda aínda tempo, prácticamente 2 meses, ata o día 8 de marzo. David, creo que toca medirse un pouquiño aí a ver que vai ser mañá ese Miña Terra Galega. Estás preparado, non? Para deixarnos xa un pequeniño anticipo da tua actuación de mañá. Non sei que dicirche, porque claro, tú estás me vendo, tú xa ves que dicirme eso cambia a cara completamente. O peor é que non te poidan ver, os que te pérdense as miñas caras, eso non pode ser. Prometo non describilas, veña. Perdón. Así que cando queiras, non fai falta que che pagamos aquí acompañamento nin cousa ninguna desas, non? Así eu a capela, así a saco. Pois a capela, cando queiras, David, Miña Terra Galega, adiante. Que hai no teu sol, que hai no teu ceo azul, que hai no teu ser, que gardas santa luz, que hai no teu corazón, terriña galega, que cando o alba chega, síntome preso do seu esplendor. Tan só Deus poido como sigue. Só Deus puido crear o que ten na terra que me veu nacer. Só Deus puido poñer a cor e a luz que en Galicia se ve. Ben, pois non te vas facer esforzarte máis e ainda que ten topes lonxe, non vas irte moito lonxe, vas ir ata o plató do luar na xornada de mañá. Moitísima sorte, David Fanego, seguiremos a falar. Gracias por achegarte aquí a todos os nosos estudios e a chegar á gran final deste concurso Recanteiros da Televisión de Galicia. Gracias a ti por esta oportunidade. Nos seguimos adiante. Despois de contar aquí ca grata presencia de David Fanego, continuamos en Hoxe por Hoxe. Hoy por hoy, Cadena Ser.